Eh, bueno, realmente mm, eu a falar un pouco de de que poden facer mm, poucas persoas, non? Cando falamos de salvar o galego, parece que temos que poñernos todos os galegos a prol eh d acordo que é moi difícil é eh, conseguir cousas eh pois incluso utópicas. A demostración do que vos vou a falar é de como as persoas, por pequenas que sexamos e por poucas que sexamos, podemos mudar o mundo no que vivimos. Eu cando comecei foi a finais dos anos 90 a publicar, banda deseñada. A banda deseñada era isto. Nos anos 90, pois morreran as revistas, eh non había fanzines. Se si querías dedicarte profesionalmente a isto, pois eh era realmente un un drama na casa porque ninguén quería que que o seu fillo ou a súa filla morrara de fame. Entón, bueno, pois eh obrigado mm, polas circunstancias, polo momento no que eu comecei a non ser soamente un debuxante de banda deseñada, sino tamén un creador de eh de editoriais, de de lugares onde onde poder facer BD en galego, de de festivais, etcétera había precedentes que nos daban pues, un pouco de pulo, non como Xofre, que foi unha referencia moi cercana a min, porque aí é onde publicou xente que eu coñecía, como Miguel Anxo Prado, como Fran, Fran Jaraba, como eh, Xan Lope Domínguez, ou incluso, que isto sabe moi pouca xente, como Suso de Toro, que empezou facendo banda de señada antes de ser eh, novelista. ¿no? Tiñamos precedentes anteriores, que naquel momento eu non coñecía e me quedaban máis longe, como Xaquín eh, Marín e, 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 Patiño, pero todo era moi bello xa. Todo nos quedaba como, ostra, esto dos anos 70, dos anos 80, e eu estaba, pois, pues, a finais dos, dos 90, querendo voltar a, a facer banda deseñada na miña lingua. O que había nas editoriais xeralistas, naqueles intres, era traduccións, básicamente dous cómics que era Asterix e Tintín. Creo que empecé a colección cinco ou seis veces, porque eh, sacaban dous títulos, morría a colección, volvían a sacar outra vez outros dous, títulos, outro dous e, e morría a colección outra vez. ¿no? E, ¿qué es que sucede en aquel momento? Pois pues que, se si tú querías dedicarte a isto, só había unha maneira presentarte o concurso de banda de de Ourense, que foi O o, o o, a semente de todos os que da miña xeración hoxe en día nos dedicamos profesionalmente e hai que darlle moitas grazas a, a, a tanto a Benito Losada como a xente do, do, do da xuventude de, de, de Ourense e, sobre todo, ao equipo que, que levou durante todos esos anos a cabo eh, pois esas exposicións e esos encontros de banda de que eran únicos na, naquel momento na, na Galiza. E eh, ir iso ou ir a pedir unha subvención. Se si tiñas unha subvención, porque era o que che decían as editoriais. Cando ibas a unha editorial e decías que querías facer unha BD, decían, é a subvención? Tes a subvención. Se si tiña subvención, publicaban, xe, senón, si non. Eu daquela tiña un recordo de infancia que era o Frente Comisario, que eran unhas publicacións que eh, saí, chegaran a, a todos os quiosques de, de Galiza e eh, estaban feitas por uns rapaces e rapazas que, bueno, eran rapaces naquele momento, era, creo que solamente había unha rapaza por ali metida, e eh, eso daría para outra charla, E, eh, eh, bueno, o que pasou é que mm, esa revista foi o primeiro intento de facer unha publicación eh, seria, unha publicación que tuvese periodicidade e, sobre todo, que intentase profesionalizar a aqueles autores que queríamos dedicarnos a facer BD en galego. Pero morreu de éxito. Cando tivo que dar o paso, pues, non houbo non o que había que ter <laughs> e, e entonces morreu eh, no especial Pelegrín que foi un dos mm, máis apoteósicos Estaba, este tiña unha subvención da xuta, por certo no ano eh, 98 xurde algo que o cambiou todo Miguel Anxo Prado convence o Concello da Coruña para montar o Festival Viñetas dentro do Atlántico eh, Temos que agradecerle a Miguel Anxo e temos que agradecerle ao Concello da Coruña que apostase pola BD desta maneira, porque esta aposta cambiou o paradigma de todo Galiza. Por primeira vez, tiñamos un festival tan importante como o de Barcelona, a pesar de que aquí non tiñamos industria. E todos os autores internacionais viñan a expoñer en directo e a dar palestras a, a todos os braus, aos autores galegos. ¿no? E os autores galegos puñan as exposicións ao lado das exposicións dos números uns a nivel internacional. Eso realmente mm, eh, dá para un estudo de como cambia o país mm, poñerte a mesma altura dos grandes de fora. Xusto ¿no? despois do, do, da creación de viñetas, eh, Xerais aposta por unha publicación en galego, a revista Golfiño, o, ten dúas etapas, a primeira etapa en Xerais, a segunda etapa, dous anos máis tarde, en labo de Galicia. A primeira etapa morre por un, eu creo que por un problema de, de logística. Xusto naquel intre, chegar ao euro. E en Xerais eu creo que fixeron malas contas de canto tiña que custar Golfiño, porque eh, naquel momento Norma Editorial estaba publicando unha, unha revista similar con cerca de 90 páxinas e custaba menos esa revista de 90 páxinas que Golfiño, que tiña pues, escasamente unhas 20 poucas. ¿no? Eh, cando pasa a voz de Galicia, aquí a cousa cambia. A revista especialízase, só en banda deseñada, sae todos os domingos e ten unha tirada que eu creo que é histórica para a bebé galega, que son 160.000 exemplares semanais. Eu creo que é a primeira vez que temos unha difusión en lingua galega tan bestia. O problema é que todas estas cousas hai que alimentalas. Sabedes por que morreu o golfiño? Porque apoiamos o prestixe. Nunca se dixo, pero é certo. Golfiño morre porque dende eh, a redacción facemos un número especial sobre o que estaba a acontecer naquel desintre nos nosos mares. Era obvio, tiñamos o que facer, a, a nosa mascota era un golfiño. Como non íbamos a falar de todo aquilo? Non? Como non lle íbamos a falar a rapazada do que estaba acontecendo no seu país? Bueno, pois, ao cabo de uns meses, cortaron o grifo e nos deron un ultimátum. O ultimátum que nos deron naquela reunión foi tedes que crear un Asterix ou Tintín galego como se fuera tan fácil, non? Cantos Tintines e Asterix coñecedes? Dous, verdade? Pois, eh, eso que querían milagres que o que non sabían é que para que existira o Asterix e o Tintín tiña que seguir viva a revista. A revista mm, desapareceu, pero bueno, eu son moi, moi cabezón. Eh, eh, uns anos antes, cando eu iba meténdome polo medio de todas estas cousas, puxen a andar con Cano Paz, da librería Paz de Pontevedra, e mm, dous ex-frentes comisarios, Eitor y Carballo, e Carballo, e Xico Paradelo, que, que os admiraba moito e que, e que sabía que podían axudarnos a, a facer unha boa revista, e xunto ao xornalista eh, el Xermán Hermida, montamos BD Banda. En BD Banda, tiñamos unha premisa, facer BD en galego a toda a cor. Naquel momento, publicar a cor era algo exótico. Nos tiñamos a posibilidade de facelo porque controlábamos moito de imprenta e conseguimos publicar, en principio, un fanzine e despois convertelo nunha revista. Por que o convertimos nunha revista? Porque no ano 2005 conseguimos algo histórico para Galiza. Gañar en Barcelona o premio ao mellor fanzine de todo o Estado español. En galego. Distribuído dende Galiza. Só en galego. Eso foi para nós o, o, o culmen. Dixemos, a partir de agora, o paso que non se puido dar no seu momento co Frente Comisario, podemos darnos con B de banda. E o profesionalizamos e sacamos esta nova tirada que é o que está desvendo na pantalla. Logo, anos máis tarde, Factoría K me chama para facer unha colección. Eh, estes son os títulos da, da colección de Factoría K de libros. Eh, sacamos estes sete títulos e despois sacamos tamén a Conta Atrás, que era un libro do Prestige. Eh, ese tamén foi o último título. Empezo a pensar que o Prestige ten unha man negra. <laughs> eh, cando Factoría K desaparece, nos, en vez de banda, empezamos a publicar eh, algúns das, das historias que publicamos na revista, eh, en galego e en castelán, e a, a primeira edición de A Serpes Cegas de Bartolomé Seguí e Cava sale en lingua galega e eh, ese mesmo ano nos dan o premio mellor álbum, mellor guión, mellor debuxo no Salón de de Barcelona e, e o ano seguinte dannos algo tamén histórico para o mundo editorial galego que foi o Premio Nacional de Banda Deseñada no 2009. De verdade que que é increíble o que pode facer un premio ben pensado. O premio nacional fixo que este libro, que levaba vendidos uns 5000 exemplares, chegase a 25000. Simplemente por ter recibido o premio. Eh, cando B de Banda desaparece, eh que realmente nunca se desfixo, temos unha comida pendente os compañeiros para para eh, desfacer a, a asociación, eu creo que non a queremos desfacer porque sabemos que que así nos nos podemos reunir de vez en cando. Eh, eu estaba traballando no jueves e dime de conta de que mm, no jueves non me aceptaban as cousas que mandaba de Galiza. Aquí teñamos eh, problemas moi gordos, entre eles a cidade da cultura, que estaban botando un montón de, de pasta que que ao final vai solamente a gastarse luz, mm, mantemento e pouco máis, cultura hai e pouca. E, e cando mandaba iso a, a, ao jueves me decían que, que, bueno, que me iban a dar unha viñeta. Eu dicía, coño, pero pues, isto dá para dúas páxinas como mínimo, non? Pero claro, é que desto de non controla moita xente e pasaron uns meses e dime conta de que podía facer, había contido suficiente como para facer un unha publicación similar o jueves na Galiza. De retranca publiquei 33 números, sacábamos 8000 exemplares nos quioscos e nunca tivemos subvención. De feito, eh, el, morremos porque a distribuidora eh, deu suspensión de pagos e nunca me, nunca me chegou a pagar os, as ventas dos dous últimos números. E cando isto sucede, eu estaba metido noutra, noutra lea, eh, nunha lea complicada, que era crear un, o garaxe hermético. Vale? Crear a primeira escola de banda deseñada de Galiza todos os aforros estaban aí metidos, todos os aforros os invertira en, en crear esta, esta utopía na que todo o mundo me decía que era absurdo, que ninguén iba a querer estudiar isto e que incluso me chegaron a, a decir a, a algunhas persoas en redes sociais que eso xa se daban a eso. No garaxe hermético eh, foi o chanzo seguinte. Me din conta de que estábamos publicando BD, estábamos conseguindo cousas a nivel editorial, Estábamos empezando, a, os que empezáramos tarde, non? Na, na, nos anos 2000, a profesionalizarnos, pero había que pensar nas novas xeracións. Non? Había que intentar que non volvéramos atrás. Eh? Unha das cousas que máis rabia me dá no noso país é que a xente sementa, fai crecer as cousas e despois, cando esa persoa ou persoas eh, desaparecen, as árbores morren e hai que volver a plantalas. E eu quería que isto non volvera a suceder. Entón, o cara xermético naceu con ese fin. Era un proxecto de país. E era un proxecto moito máis grande do que a xente, eh, en principio, cría. O meu objetivo era que os alumnos publicasen e que aprendesen a profesión con todo o que eu non aprendín. Eh, eu quería que aprendesen a facturar, a facer orzamentos, a ler contratos, a saber como funciona o mercado internacional ou nacional, como funcionan eh a recepción de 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 nas nas editoras, pero sobre todo o que quería era que o fixeran de maneira práctica, vale? Na no, nos na nosa escola non non existen notas numéricas. Os nosos alumnos teñen unha simulación da realidade. Os alumnos fan facturas e nos pagámoslles con keycoins, que é a nosa moeda. eh, é unha, unha, unha escola diferente, unha escola que está pensada con obxectivos realistas. De, desta escola salieron moitos proxectos que non terían sentido se si non estuveran titorizados. Non? Xente que son noveis, pero que están con nove profesionais en activo titorizándoos e ensinándolles como se fai pois, unha banda deseñada. Ao cabo de de oito anos chegamos un acordo con Xerais porque aí dime conta de que xa estábamos preparados para a seguinte fase. A seguinte fase era, agora temos formados a xente, temos vos autores, temos autores que xa están publicando e temos autores que poden producir. Vamos a xenerar unha colección co nome da escola, de DVD para cativos, para que as escolas galegas teñan banda deseñada feita por galegos e galegas en galego. E aí naceu o concurso do Garaxe Hermético, do que este ano se fallará a quinta edición. Estes son os flamantes gañadores dos, dos, dos anos anteriores. E, e a verdade é que estamos moi contentos porque, ao final, este tipo de cosas o que consigue é que haxa tradición, que haxa unha esperanza de que todos os anos chegue unha bebé nova, a bebé do, do Garaxe Hermético. Esto parece unha chorrada, pero na miña época era moi importante. Nunca sabía cando iba a publicarse unha BD hai 20 anos. Agora sí, agora temos editoriais que están publicando continuamente BD en galego. Isto todo que vedes aquí, estas 33 publicacións, foi o feito nestos últimos 11 anos. Estas 11 publicacións foi o que provocamos nos de da nosa escola. E isto é o que máis orgulloso me, me sinto, porque conseguín que aquel, aquela utopía do primeiro ano de que era que os nosos alumnos publiquen en galego se fixo realidade. Tanto é así que retranca, volvín a retomala anos máis tarde como editora. E aquí teño unha filosofía moi clara. Eh, publicar en galego é publicar os mellores libros do mundo. Eh, eu non vou a publicar contra os eh, editores nacionais en castelán ou en catalán, ou en euskera. Eu vou a publicar libros vos para os galegos e as galegas. Sacarei poucos, pero van a ser carayudos. Tanto é así que, mm, despois de, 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 esa experiencia, conseguín que me deran o, o, o premio ao mellor libro editado en galego. A un libro de banda deseñada, non un libro de literatura. Que os, os que editan literatura sacan máis libros que a mí. Anos máis tarde, un, un editor tolo, chegado dende Londres, galego, pero emigrado a Londres, eh, en contacto conmigo para publicar a revista Oink. Eh, esta é unha pena, porque a revista Oink era unha idea xenial, pero chegou vinte e pico anos tarde. El... Me fallou por moitos motivos, pero eu creo que o motivo foi que a xente xa non vía o xabarín. O que está agora a mesa a reivindicar xa estaba acontecendo naqueles intres. E é certo, ¿Dónde están os debuxos animados en galego? Na TV 2 escondidos. Casi como que non queren que os vexan os cativos. ¿Y dónde están nas, nas canles de Netflix e HBO, etc.? Casi non hai. Temos que velas en portugués. Por iso, a mesa eh, contactoume despois desa experiencia fallida do, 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 do OINC para montar outro proxecto. E eu propuxenllez un proxecto moi arriscado. Era facer a viñeta de Schrödinger. Eh, teño unha teima con, con facer xogos ca morte. Eh, o lema de retranca era lerarnos de mortos e non nos les de vivo e celebrábamos cabodanos, porque así, cando morría a revista, pois pues non había que lamentalo. Non? Eh, e a viñeta de Schrödinger eh, tiña esa mesma filosofía. Sabedes que Schrodinger é un gato que non sabe se si está morto ou, ou, ou está vivo ata que abras unha, unha caixa. Non Pois isto é o mesmo. Eh, a, a viñeta de Schrodinger era a BD galega. A BD galega non sabía se si estaba morta ou viva ata que abrías para saber se si existía. Eh, sacamos catro números. Estamos agora a, a, a ver a, a maneira de poder levar a cabo outra vez a, a viñeta de Schrodinger porque estamos nunha situación bastante fodida. Esta é a situación do galego actualmente. Realmente, antes todo o mundo quería ser do clube, ahora agora parece que non. E temos que intentar sacar o galego de aquí. Temos que sacar o galego desa de sensación outra vez de que non está de moda, que non mola. Eu vou dar unhas pistas. A primeira pista é esta. Isto que temos aquí é o que se publica en castelán. Fixados o pastel, eh? O que está en azul é o que se publica en galego, 0,49%. É do ano 2018. Estamos no 2023, isto por sorte mellorou un pouco. Estaremos agora no 0,60, pero pouco máis. Que sucede? Que non hai axudas, mentras que no resto do do estado sí que as hai. E máis, hai máis posibilidades de que eu consiga unha axuda para publicar en galego se lle pida o Ministerio de Cultura en Madrid, que se lle pida axuda unha das cousas que me parece abrallante é que non haxa ningún eh, organismo público que promocione a BD Galega. Temos un montón de autores e de autoras que triunfan, non solamente no noso país, sino un fora, pero nunca, nunca, nunca se fala deles dentro das, do ámbito institucional. E vos poño un exemplo. Que cousas podemos cambiar? Esto. Esto é o reparto. 10% para os autores, 40% para a editora, 50% distribuidoras e librerías, máis ou menos. Vale? Depende dos acordos que chegues. Pero tá agora, os autores, o 10%, era o único que quedaba en galego. Por qué? Porque se si eu, como autor galego, teño que ir a publicar a Barcelona, a Madrid, a Francia, a Estados Unidos, o único que vai vir de volta a miña terra é ese 10%. Se si conseguimos que as editoras galegas poidan ser as primeiras en publicar esa obra, os dereitos dese de 40% tamén vai a quedar no noso país. E se si un libro triunfa a nivel internacional, os cartos son muitísimo maiores que o 10%. Isto é difícil de conseguir. Por qué? Porque en galego se edita moi pouco. E un editor galego non pode pagar os adiantos que pode pagar un francés ou un americano. Pero para iso entran as institucións públicas. Se as institucións públicas den, dan bolsas de creación que facilitan que o editor galego poida apostar un pouco máis en, en serio dese libro, aí o editor pode conseguir ser o, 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 o primeiro en publicar esa obra na nosa lingua. Este é a clave. Realmente, hai máis cousas que podemos copiar. Existe un clúster do cómic en Mallorca. Do outro lado do charco. E aí, o que hai? Aí hai unha serie de medidas que son copiables. E que sabemos, a primeira medida, calquer autor de Mallorca que publica en calquer idioma do mundo, a traducción apaga o Estado mallorquín. En alemán, en italiano, en francés, costa lle cero publicar esa obra a eh ao editor estranxeiro. E máis, eh están representados en todos os eventos editoriais como lingua. Cando tú vas a Angulén, cando vas a Bolonia, cando vas a Frankfurt, hai sempre un stand de, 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 de lingua da lingua das Illas Baleares onde aí están promocionando os autores e autoras que fan e crean obra na súa lingua. Isto podemos lo imitarnos. Porque eu creo que existen cousas que podemos cambiar. Esas cousas son moi necesarias. A primeira cousa que podemos cambiar é a seguinte, é entender por que non suceden cousas. Quén que non se preguntou nunca por que non hai manga en galego? A mí preguntamos continuamente os, os, os profes. Pois vou vos dar unha explicación, porque non las están capando as grandes editoras. Eu intentei varias veces mercar dereitos de manga en galego. Entre eles, Dragon Ball. Escribí centos de veces, centos de e-mails a, a Editorial Planeta. Non teño resposta. Nunca. Non queren saber nada. O queren para eles. Ainda que non vayan a publicar nunca. Quero publicar un, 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 unha BD en, en galego e quen vai a, a, a decir que non? a gran multinacional que o vai a mercar en español e moi probablemente en catalán. E dirá, en galego non, que me fai competencia. Ese é o problema, é o que temos que empezar a cambiar. Porque hai algo na, na, na nosa lingua que ten que ver con como nos enfrontamos a estes problemas. É, eh, ou decindo cales son para que se caia a cara de vergonza que quen o está facendo. No ano 1972, eh, Antón Patiño fixo unha BD curta que se chamaba Home que falaba Begliota, na que comparaba o galego con ese idioma croata no que só so falaban case 100 persoas. Quero rematar con, esa con esta reflexión porque creo que é importante. Un idioma que falan 100 personas non está morto. Un idioma que falan 100 personas con ganas, con ansias e con amor polo seu idioma está moi vivo. E nos podemos cambiar igual que a xente da BD. Cambiamos mm, con ganas, con, con moi pocos medios, de pasar dese bola do deserto do oeste a ter BD galega, a ter editoras, a ter mm, escolas e eventos culturais de banda diseñada, se si o podíamos facer os autores, imagine o que podemos facer se cada un de nós pon a súa especialidade na súa lingua e pensa en algo que poida fomentarse para que as novas xeracións non teñan que volver a plantar outra vez ese árbol dende cero. Eu creo que temos moito futuro por diante na nosa lingua e, sobre todo, o que temos é que non rendernos. É unha das prioridades, porque ao final o que queren é que nos rindamos, é que nos layemos e os galegos hai moito tempo que xa non o facemos. Grazas. Aplausos